enganchados a redes sociales, alegrarse todos como mi hermano, desde un chiringuito a casa a tomar, no son ni para asomar a partida, ni tampoco cuando eres van a la mesa, se furan solo mandan a mensaje, y corriendo a cela que están a millar. Antes no querían móvil, ahora nos enseñé, no miraban tanta teta. Desde a peli de Manuel, mira por jubilados, a interviews a no la quieren con seu humor, vivan sobrados, mira por jubilados, buscan furancho con wifi para no quedar colgados. Hay che otros más listos que se esconden a bodeja. Como no hay cobertura, como no hay cobertura, as mulleres xa non os molestan, algúns a controlan, que teñen smartphone, saben de descargas e aplicacións. Un fixo un encargo a unha empresa china, pastillas Viagra para as excursións, e marchan de rumba e perden o rumbo, se quedan barazos que reina e o amor, se que por as noites botan 3 en 1, que se acaba o mundo e a darlle calor. Carallo por retirados, nunca estiveron mellor, o domingo chiqui chiqui, chiqui chiqui rubia, e o lunes vamos doctor. Por decirme a verdade, parece que a adolescencia chega a terceira idade, pero que no diría, tan se morre o se todo como a chavalería, que collen talangueras cando teñen ocasión, e poñen cara de porco, e poñen cara de porco, se ven os mozos facer botellón. Eu teño un amigo que estaba parado, con tanta mensaxe vai a tolear, cando bota un polvo, fai unha parada, por ser novedades polo seu WhatsApp, al xepo por roce agora nas camas, un conecho móvil, outro ordenador, ai mira cariño, hai unha rebaixa, de moneca e chave máis consolador, en la pilla indirecta ya estás otra vez Manuel, déjame ver las ofertas. Y aún lo hicimos hace un mes, no me toques el culo, cuando yo quería sexo tú estabas mirando el fútbol, a nos tamén nos pasa, cando a jefa quere guerra nos estamos coa comparsa, e pagamos moi caro, pode ter ese descoido, todo traballo atrasado, recuperamos o acabar a todo traballo atrasado, recuperamos o acabar.